Ola, son Andrés Rodríguez, adestrador e seleccionador da categoría sub-11 na provincia de Lugo. Grazas aos rapaces de Fútbol Nin Lugo, imos a facer unha serie de píldoras futbolísticas para amenizar estes días de cuarentena por culpa do coronavirus. Eu vou a falar de unha serie de xogadas a balón parado que suelo preparar, vale? Tanto corners como faltas. Ímolo saber nunha pequena pizarra e unha folla que teño aquí ao meu lado. Imos aló. Aquí tedes a pizarra e a folla cos exercicios de lanzamento de esquina, vale? Despois tamén vou poñer en práctica os dous exemplos de faltas laterais que me gusta adestrar nos meus equipos. A primeira das xogadas que adoito preparar, vale? Vou plantexando xa os xogadores nas dúas esquinas, porque, bueno, suele ser adestrar nos dous sentidos, vale? A primeira xogada, como dicía, plantexamos unha situación de 4 defensores na área pequena, un porteiro, evidentemente, outro xogador cubrindo o primeiro pau para evitar o gol directo, o gol olímpico, 4 xogadores en ataque, tamén alineados coa primeira liña defensiva, 2 xogadores defensivos no borde da área e un xogador de ataque cubrindo esa zona tamén. Nesta xogada é unha das principais, das máis básicas de todas, porque os 4 xogadores de ataque incorpórase por zonas, vale? A zona de remate. Os corners pódense plantexar tanto o primeiro pau como o punto de penalti ou o segundo pau. A clave está no lanzador que sexa capaz de marcar cunha man con dúas mans ou unha man na cabeza, solemoslo facer nós, para plantexar o primeiro pau, o punto de penalti ou o segundo pau. O segundo córner, vamos a plantexar un xogador tapando o primeiro pau, un xogador ofensivo con el, e replicamos a situación de 4 xogadores con a súa parella, 2 xogadores na frontal e un atacante tamén na frontal. A situación é, o xogador que está en ataque vai a buscar o balón, vale? Haberá un pase e unha devolución. Este xogador ven a buscar ese balón e, evidentemente, podrá centrar o primeiro pau, vale? Podrá centrar tamén o punto de penalti ou o segundo pau. Nesta situación, a ideal é que os xogadores de ataque fagan unha diagonal neste sentido para que poidan cubrir todas as posibilidades de remate, vale? Porque o balón, evidentemente, vai a ir neste sentido. Do outro lado, practicaríase exactamente igual. O último dos corners que procuro practicar tamén o fago cos pequenos da categoría Levín, vale? É unha situación de rapidez na que un xogador que está quedase descolgado na frontal, desmárcase con velocidade a buscar o balón, vale? Hai un pase desde a esquina. Este xogador deixa pasar o balón, vale? Para que o que está detrás del acuda ao encontro do balón e busque portería, vale? A clave está nos xogadores da área, vale? Que fagan presión dos xogadores defensivos hacia atrás, hacia a portería, para, por un lado, habilitar toda esta zona de espacio libre, para que o lanzador poida buscar mellor a portería, e que o porteiro tampouco teña dificultade para ver o balón, porque hai 8 xogadores correndo a portería máis o que está tapando o primeiro pau. En canto ás faltas laterais, ímolo facer rápido, vale? Vemos aquí un xogador de ataque, vale? Aquí hai unha barreira. Cantos máis xogadores de ataque, mellor. Vamos a plantexar as 6 na área, que as súas parellas, e un xogador na frontal, que a súa parella. O ideal é que todos os xogadores que están na área busquen en meterse dentro da portería, vale, para xenerar espacio, e ao mesmo tempo, de forma aleatoria, lograríase adestrando a situación pola semana, vale? Os xogadores do segundo pau vanse alternando, van falando entre eles para buscar quen é o que fai o movimento e despois revólvese para buscar o pase, vale, ao punto de penalti, e poden buscar gol. Poden facelo o xogador número 4, o número 5 ou o número 6 por posición, vale? Eu no adestramento o que busco é alternancia a base de voz, vale? Digo o número 4 é o que fai o movimento, ou se digo o número 6 é o que fai e vai a buscar o balón. En canto a outra falta lateral, vale? Poñemos un xogador aquí, vale? Para lanzar a falta, do outro lado sería igual, portería, vale? Tamén tanto xogadores como sexa posible dentro da área, ou incluso máis retrasados, dependendo da distancia que haxa hacia a área, vale? E o que sempre busco é xogadas ao segundo pau para que, por un lado, calquera destes dous xogadores poidan rematar directamente a portería, ou haxa unha segunda xogada, vale? De que chega o balón ao segundo pau
Prodúcese unha peinada hacia outra parte da portería para que os xogadores que están nesta zona, que repartiríanse os espacios, vale? Non estarían todos en línea, poderan rematar. O porteiro dubidaría se salir a buscar o balón aquí ou esperar un rexete ao segundo pau, vale? E ata aquí serían as píldoras, vale, nas xogadas de estrategia que solo preparar eu.